Que tira a primeira pedra aquel conductor que nunca colleu o móvil, mirou o GPS ou se puxo a beber mentres estaba ao volante. Son hábitos cada vez máis estendidos, pero causantes de moitos accidentes. Para concienciar sobre os perigos destas distraccións, a DXT puxo en marcha unha campaña. Un dos primeiros controis informativos na provincia de Pontevedra desenvolveuse esta mañá na zona de Rubiáns, en Vilagarcía. Estamos vendo como é unha das causas fundamentais en accidentes graves e, polo tanto, trátase de concienciar fundamentalmente os ciudadanos de que o móvil, as pantallas, calquera outro tipo de, mesmo o feito de encender un pitillo ou o feito de moitas veces ir comendo ou bebendo, pois é un elemento de risco a veces tan importante como o propio exceso de velocidade, non? Este tipo de distraccións están detrás de 1 de cada 3 accidentes con feridos graves ou mortos, porén son hábitos que cada vez son máis cotiás. En enquisas da propia Dirección Xeral de Tráfico, 3 de cada 4 conductores manifestan que habitualmente comen, beben, marcan número de teléfono, collen o teléfono, en moitos casos contestan WhatsApp, poñendo en risco a súa vida e poñendo en risco a vida dos outros conductores, non? De feito, un de cada 4, é dicir, un 25% recoñece non só que contesta o teléfono sin maus libres, sino mesmo que envía WhatsApps conducindo. Hábitos perigosos que ollos supoñen tamén perda de puntos e sanción económica. Sostenerlo con la mano porque lleva implícito la posibilidad de escribir un mensaje, lo que genera un riesgo mucho mayor en la conducción, en sufrir un siniestro viario, implica 6 puntos, son 200 euros y 6 puntos. En el caso de que no se sostenga con la mano porque se haya manipulado simplemente de forma directa, son 200 euros y 3 puntos. Ademais da Garda Civil, nestes controis tamén colabora a Policía Local naqueles concellos onde os seus recursos o permiten, como é o caso de Vilagarcía. Agradecer non hoxe, sino a coordinación que afortunadamente temos na nosa cidade entre Policía Local, Policía Nacional, Guardia Civil, que fai que tanto en materia de Policía e Policía Local, en materia de seguridade cidadá, como neste caso Guardia Civil e Policía Local en materia de tráfico, pois fai que evidentemente nos podamos seguir máis seguros. O control tivo lugar nunha estrada de Vilagarcía especialmente sensible no tocante á seguridade viaria. Nese sentido, o alcalde avanzou que o Concello e o Goberno Central están en conversas para facer unha humanización desta estrada da zona de Rubiáns que implica, dixo, medidas de calmado de tráfico.